A Asociación Xuvenil Amencer organiza como cada mes de agosto o seu campamento urbano infantil e xuvenil. Son xa 39 veráns continuados de forma lúdica e gratuita para todos os rapaces e rapazas de entre 8 e 16 anos. Con horario de mañá e tarde e para os maiores de 16 no campamento urbano xuvenil en horario de noite. Esta proposta supón para moitas familias un alivio á hora de conciliar. Este ano será do luns 3 ao 13 de agosto e a base do campamento estará, como xa é tradicional, en Salesianos. Nesta última semana do mes de xullo é o momento de preparar os últimos detalles, coincidindo con que a maioría dos animadores e animadoras de Amencer xa están en Ourense, unha vez rematados os seus campamentos de aire libre na costa e no interior. Hoxe tocaba repintar o muro. Vamos a pintar ahora. Sí. Pues ahora vamos a pintar de blanco.